iluso E galego uso Ata pra falar co ayuso No creas que por facerme o guai Pra iso xa teño insta O hashtag California O abro conta en OnlyFans É que non é nin medio normal Todo que eu quero a miña lingua Nin que con ela morrerei en cangas Cando saio a ligar O galego tamén mola Abre moito máis que unha porta Nispo para triunfar No amor en a vida ese fala y todo este castelán para nada Ahora son un puto bacala Na vida coño y muchacho en una pala Pala galego estarás na va jala, jala. si, sí, oh, fala o galego No me es difícil fala, lo mejor que penjo Poder ser normativo, ser reintegrado Ay, no quiero meterme a tu lección No, oh, no me es angenjo no me es burujo ni tampoco panjo Que no veamos de por habernos una lección Que pasemos muchas cosas más de Tu rasgo, brrr, pero se o galego, puedes tomar y un casco a gras, en Cangas, Brasil o Portugal, en algún sitio más, no barrio de Salamanca. Quizá antes hay que preguntar, en eh, eh, nuevo idioma de aldea profunda. Ninguna das facas meu non te confundas É un idioma da xente Da xente inteligente Non teño turismo fobia É a xente que agobia Os jode chinchos pra fora Pero se fala so galego Podes tomar de un casco a gras En Cangas, Brasil ou Portugal En algún sitio máis barrio de Salamanca Quizáis antes hay que preguntar eh, eh. Moi boas e benvidas e benvidos a un novo directo con un novo directiño hoxe nesta tardiña con Eva Patiño Moi boa tardiña, Eviña Hola, mi xiño De que imos falar hoxe, muller? <laughs> bueno, teremos que ter esta conversinha que temos pendiente. Mira, trouxe na miña xoaniña. Unha xoaniña, sí. Dixera, sí. dixera o aquel moi ben explicado, ademais, que eh, a palabra máis bonita do galego era babeo xouxinha. Entón, oxe, o, a raiz, cando fagamos a raiz despois da conversa, a raiziña, vamos, <laughs> vamos a facer poñendo babeoso, babeo xouxiña. Con, con dou con dous xes. Eu, eh? eu trouxen a súa niña sempre sempre campou moito, moi bonitiña. <laughs> bueno, eh Estes días, estes días estivo, estivemos, estivemos mandándonos cousas. Eu mentras, mentras vamos falando vou arranxando aquí cousiñas do directo, ti sabes, vamos movendo así este dibuxiño así un pouquiño uh. máis para arriba, Así... Eh... Sempre tes probleminhas Claro, eh, son as cousiñas que hai que arranxar. Eh, estivemos mirando, non si, Eva, cousas de de que quizáis eh, se caís o riquiño o riquiño vai, vai quedar vai, vai asquear xa vai, vai, ser, vai se transformar en casposo non si? Si, sí. un pouquiño si sí. un pouquiño uh -huh. si, verdade que sí. Di aquí, di aquí Fedellos que ten diamante. Ten, tes diamante porque esto está pobre, by Fedellos, tamén. A ver, este home non, non está escrito que me leva xudado coa lista. Porque si sí, hoxe, hoxe día 7 eh, tiña que haber lista, pero non hai. Porque a cousa non dá para todo. Non dá para traballar, para pa pensar, para pa descargar vídeos a velocidades irrisorias de hai 15 anos, como dicía un. Entón, a lista das 50 do YouTube está por vir. Virá mañá posiblemente se hoxe dou feito. Se non, xa terá que vir dende a Lobeira, pero non sei. Bueno, que me dis? Que me dis da nova, da nova que vimos eh, estes días? Vou na mirar porque son así de eh, era este. A nova de no, esta no, esta era a de esta era outra esta era outra. A nova esta, aquí está, a, de, a que salió en Disque Cool, vale, en disquecool.com, que salió a nova esta de que... É, eh, é eh, que, é eh, que, está, eh, que realmente estou nas tíes, collín un charter oxe pola mañá e voei a, a peinador. E estou ali, estou, se si fago así, vense, ves, aí están. <laughs> Digo, que me dis, que me dis do do artigo este que poñía que está está acabando que o marketing pode ser que esté acabando coa palabra riquiño. A ver, eu lino, eh, me pareceume superinteresante. Eh, de certo, um, que que estamos abusando do riquiño e de e de moitas outras palabras, e dándolle tamén un un sentido que falábamos ti máis eu Eh, eu non, non sei que palabra usar. Eu falo de infantilizar, tá? pero si, sí, darlles a cousa ao galego e a xente que fala galego. Eh, sabes, sí, porque ah, porque ah, lebase moito. A eh, non che pasa, non che pasa moito a ti isto de que a xente que non quere dicir grazas, que di graciñas. Porque sona, e... porque soa máis máis galego que que o que o Aínda que falan castelán, graciñas. Então dinche mm. graciñas e diste, vale, moi mm. bien. Claro, a min a, a mí gusta que me den as grazas grandes. Grazas. Unas... ou mesmo un obrigado que está que está admitido pola RAC tamén. Sí. Un obrigado. Mm. Un obrigado ou obrigada, no meu caso. Eh e chegamos ao punto, a un punto dixeram a min unha vez na na unha unha rapaza que está aquí comigo, que é galega tamén, é de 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 Cabanas dicíame que un rapaz que tiña el alquilada nun piso que tiña ali en cabanas que, que para despedirse en troques de Deica dicíalle Deiquiña <laughs> Bueno, que cos Pero ese sí que era riquiño eh? Era, era, era. Mm. No, bueno, a ver, o, o, rapaz era galego falante pero, pero dis que tiña esa curiosidade no? É dicir, o, o tipo falaba galego Constantemente era eh, Coido que era ten, ten, ten alugado o rapaz este que fora nun, nun blablacar que lle dixeran o blablacar que non iban con el porque só falaban galego, lembraste? Acórdome, eh? si sí. Iago, Iago algo, eh? fora um, concelleiro por cabanas do BNG, unha cousa así. Pois o tipo sí. é, é, o, é, o, é o... o inquilino desta rapaza e diz que cando se despide del dille de en, en, troques de Deica dille de ala de quiña". Que cousa, que, que, que cousa. É, é rizar o rizo, Eh? É, eu, rizo, no, rizo. no directo da 15 días, decía xo dos que falan castelán e o can le dicen el perriño, el perriño. Que a mí esto, acórdame moito a unha alumna que teño eu das clases de pilates que un día dixo polos cans da Coruña, da, que fora a Coruña. Non teño nada en contra da Coruña, vale? que iban así con abrijos e di ela, "Bueno, é que un can con un abrijo é un perro." Non, que será un perriño. Para os da Coruña. <laughs> Corazón. A ver, ou seguramente vijo, pero eu vou pouco a vijo. En Vigo. En Vigo tamén. En Vigo miran, miran os perriños. Nos ven, Mira, Mira, miran os perriños. Miranos. Eh, <laughs> dínos aquí, Fede, no, pero que Pero sí si que Dime, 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 dime. Sí, diu. No, no, que sí, que eu non sei se a palabra infantilizar é a, é a, a palabra, pero sí que é como... Uf, non sei, é que... Poñer o galego é os que falamos en galego como... Por non, non sei, por non chamar os paletos, chamar os paletiños, case, non? Mm. É poñer así voz, é, é a boquiña pequena, No, a a min a mí, a mí tamén me repatea moito eso. Sí, a a a ver, dá un pouquiño de repelús, eh? Da un mira, seléve un, un aí, un pouquiño. Un pouquiño de repelusiño. Eu xa contaba outro día que un unha rapaza que que coñezo eu, pois cando cando fun a repasar os os tatuaxes, ollo, que é unha tatuadora do Copón, e pero a tipa é, é o curioso é que castelanfalante, pero prácticamente todo vai con diminutivos, tío. es decir, todo niño, todo acabado, niño y niña, que diste, uf, llega un momento que, jo, de, dame rabia porque, sí. o mejor esto llega o se usó, ¿sabes? Pero, pero, pero sí que es cierto que... Pues no vuelvas a salir por si acaso con sí, No, arrancas, a ver, tú, hombre, tenéis que, que volver algún día porque, porque ya digo, que, que oye, que tatúa, genial. Pero sí que es cierto, sí que es cierto que cansa un poquito, tanto niño, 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 <laughs> ¿sabes? Cansa, cansa un pouco, cansa un pouco. Sí, e, sí. Eh, decíanos por aquí, Fedeius, que a él na escola un profe dixera que o grazas soaba moi mal en certas zonas polo seseo. Porque era grazas. Bueno, pero a xente que sesea non é un S, eu que di, tampouco. Eu, eu non sei sesear. Pero uh -huh. cando vas, como tu dices, que hai que ir a Mazarikos, acordade vos de ir a Mazaricos, que sesean, Eh, sigue sin ser un S. Pero bueno, si sí, pode ser, eh, que quede, si sí, non fagamos a... non fagamos a xogada que fan algún algúns eh algún algunha xente de de Sudamérica ao escribir que escriben como pronuncian. Hmm. Bueno, es, cuidado Esparza, hay por exemplo, poñen Esparza con S, porque les din Esparza, cuidado, pero Aí pero... hai outro debate eu son das que nas redes, vale, en nada nun escrito formal, non, pero nas redes eh, reproduzo a miña forma de, de falar. Eh, reproduzo o rotacismo, eh, reproduzo, a geada, e eh, aí hai outro debate. Outro sí, outro porque... debate porque a xente non lle justa que escribamos con geada. Claro, pero, pero sen embargo, eu son dos que aprendín na escola, estou abrindo unha libreta por si surden aquí ideas para ir apuntando, eh? Sí. Eh, eu son dos que aprendín na escola que que a geada transcríbese. É dicir, feito é... mesmo, mesmo transcribíase pola dureza da mesma. Non era o mesmo poñer GH que poñer XE, eh, X, creo, un determinado caso, non me acordo como era. Si, sí, aparte, mira, outro día estuve aí, bueno, cun, cun amigo meu, Que filólogo, é así o meu filólogo de cabeceira, de cabeceira. que lle consulto cousas, <laughs> sí, hai que ter un filólogo de cabeceira, isto todo mundo sabe non ah, que teño que dicir eh, vou, vou no apuntar, ves, mm, como teño unha libreta como teño unha libreta vou no apuntar, vou apuntar o que che vou dicir despois mm, vale. vale, ti, segue, segue bueno, é lo que, el dicíame que a geada, que é algo moi ancestral que o que facemos incorrecto é precisamente que eu fago, vale Ba mellor cando decimos, por exemplo, por exemplo, non se di, ese por exemplo. Pero cando é un gué como unha galiña, si está correcto unha galiña, el di que sí, que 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 é, vamos, que é unha fonética en Galicia superantiga, uh -huh. que aí é onde me, bah, digo, bueno, pois pues, estamos pues, pues, pues de acordo. Eu, eh, quero dicir, usa porque son bergantiñana e eh, aquí úsase a geada, hai zonas que é eh, directamente esa jota e hai zonas que se aspira máis, eh, eh. Por exemplo, en en Vimianzo, en Vimianzo teñen unha geada maravillosa, é unha geada así moi aspirada, moi aspirada. Sí, sí, e sí, vas sí. a Camariñas, que é ali ao lado, sí. en Camari, en Camariñas é unha geada, é, é máis un, brava, unha, é máis brava. Dixía, sí, dicía é unha jota. Dicía meu pai, eh, como lle chamaba Vimianso, Terra de Costureiras, dicía. E e dicialle eu, de Costureiras, por que, papá? Claro, eu castelán galante daquela, e dicía, porque ali comen todo cosido, o pulpo cosido, sí, as patacas cosidas. E dicía, bueno, asía todo vai ao amor. A xente, tiña que sair o meu amor tamén. Eh, Pero teñe unha fonética moi bonita que hai unha tipa que sale na galega. Sí. E, hai unha charla por aí no YouTube. Sí, unha un lega un por 15, sí, de Mancebota. Uh. Eh, sí. Eh, donde ela explica Mancebo. o de que ela non solo, non solo lle impoñían o galego, senón que lle impoñían a fonética. E se si decía unha sí. geada que non era aspirada, suena e decía, ti de camariñas. Sí. E non é de camariñas, que as de vimianos. En, en isto, mira unha cousa. A mí xurdeme aquí unha dúbida, vale? se eu que son neofalante, porque estamos neofalante aquí o da praia e a, da, a dos libros é paleofalante. Entón, eh, se eu son neofalante de hai catro anos, vale? E eu decido, nun momento dado, comezar a falar con seseo, é, é apropiación cultural ou podo falar como me pete? Non, non podes falar como xe pete, Fran vamos centrarnos. Se si ti eh, eres neofalante e eh, vives en Vimianxo, se vives en Vimianxo, pois pues, se searás e eh, farás unha geada así, unha geada moi moi bonita aspirada. Agarda un momento. Pero, ti naceches en Ferrol. Dinos aquí Toniño, dinos aquí Tonillo, Que, que, sí. que nada de neofalantes que somos falantes sí que é certo, somos falantes pero por, por darlle ese ton De que eu tendo que, quizáis, a, a un galego Porque eu miro o dicionario, porque fixen uns xogos porque Por todas estas cousas, pois tendo a un galego moito máis normativo E, sen embargo, unha persoa que o fala de sempre Tende a falar máis con, pois, como dieva, con rotacismo, con geada, etc, etc Se alguén, nalgún momento, se perde aquí co tema De rotacismos, de geadas e disto Que nos pare e que nos pregunte Que... Dentro do que cabe, aquí bueno. temos un ordenador, o sea, un portátil, podemos mirar cousas. Sigue, por favor. Nada, por, eh, eh, bueno, o tema que falas do rotacismo geada, fonética e tal, falábamos outra vez tamén é que o os os falantes. Ahora como digo, para non dicir neofalantes. Non, di dínne o Seguimos, vamos, Toniño, Toniño, no. vamos seguir dicindo neofalantes, para a xente que sí. que non naceu no galego como é o meu caso, vale. por exemplo. Eu, eh, paleofalante, moi paleofalante que sempre mm, teño moito jarbo de dicir que cando empecé a escola non sabía falar castelán. Temos outra fonética. Uh -huh. Vale. E, e esa eh vala coller, unha vez que fales galego vala coller de, de con quen fales. Eu supoño que ti mañá vas vivir a Berantiños e e acabas tendo ese rotacismo que ademais é é unha acomodación lingüística, da, ou acabarás dicindo como a nós, porque nós non quedamos a ardez, quedamos a ardez, e temos ese, ese seu sí que o temos en toda a zona. Mm. Irálo collendo, nós xa, xa o levamos. Eu, mira, a mí o do rotacismo de feito, fun realmente consciente de que o tiña cando me empecé a, a gravar coa, coa Carmen na taberna, mm. e vi os vídeos e dábame conta, Carmen Carme tamén ten unha forma eh, de falar moi moi auténtica. Ela de aí dunha aldea de, de Cerceda e ten esa fonética moi boa e ademais ten un, un léxico brutal. Sí, e, e aparte brutal. Ten, ten unha oclusión moi peculiar, verdade, das, das vogais. Sí, moi, sí. Moi, similar, moi similar ao que lle escoitaba eu os meus a miña boa e os veciños de miña boa sí. na zona de, da, da Meixoada, na zona en Neaño, cerca de... Bueno, en Cabana de Bergantiños. Sí. Carme ten un falar moi bonito. Sí. Carme a da taberna ten un falar moi bonito, moi bonito. E logo e conserva todo todo ese léxico da de, que decimos das vellas, non? É dicir, ela fala tal cual aprendiu, e non é non é unha persoa porque eu si, sí, eu si sí, a veces por traballo foches refinando a cousa, afinando aquí, a cola e castelanizando, que ainda é o peor. Ela, ela non, ela ten ese, esa maneira. É volvendo a de riquiño que non é precisamente unha maneira moi riquiña de falar, é unha maneira moi brava de falar. Decir, temos un, un galego moi bravo, pero iso a min e, eh, eh, eso dos diminutivos é ai, entón, que, que dáme rabia porque eh, é unha fonética moi bonita, pero é, é tamén é moi é, é brava, é brava, a forma que falamos é, é brava, é potente, é ten Eh, a min me rabia, digo, que lliguerto, non joe, non jo nunha aldea de Galicia a nadie falar así. E de feito, a propia palabra riquiño, se care é unha palabra moi habitual entre os no, galegos falantes. No. É máis é, é é é bastante máis habitual o miña xoia. Sí. E non leva sí. un iño, e non leva un niño, porque eu escoitei sí. moitas veces, "Ai, miña xoia." Ou mm. ou praba. Sí prove, mira pai. Si, sí, esas es cousas, quero dicir, o pobriño, eh... eu non escoitei moito. No. De feito miña mãe. Non, cando... é... miña nai cando se cando se enfadaba eh eh usaba máis o ai pobre que o ai pobriño, cando se enfadaba e xuraba. Mm. Miña mãe cando se enfadaba, enfadabase en galego e xuraba en galego. Sabes? Despois o resto era castelán falante, pero, pero... Falábamos outro día no Twitter eh sobre unha levou a, a cativa a escola e choraba para entrar. E daquela, a, bueno, a mestra foi por ela e a nai dixo lle, bueno, es que le dá un poquito de miedo entrar, porque es que yo quando le riño, le riño en gallego e como tú le hablas gallego, que sempre foi, sempre foi o galego que eu decía eu, que fixen aí, que me dou así un tal, e digo eu, sempre foi unha lingua moi de riñerlle a cativada. sí, sí, sí. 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 Mira, dinos e de falarlle aquí... as vacas tamén é deuda que a fixin este cunha coa filosofía do instituto que é unha asignatura moi importante fixin isto. Si é unha lingua de reñerlle cativada é unha lingua de falarlle as vacas a cativada cando se porta mal son vacas. Claro, están nos tratando como vacas, si, si, si. Tal cual. Decíanos aquí ton niño varias cousas. Decía que que en Ourense non teñen geada teñen en Ourense, en Ourense corríxeme se me equivoco, coido que tedes máis o máis presente o rotacismo. Esas esas R's en troques de S's. Penso eu. Teñen o día mo, teñen, moi moi o día, moi o día ademais, porque eu tiven compañeiros de, de Ourense que mesmo no castelán metían o rotacismo pero brutal. Si, sí, é super curioso en Ourense, sí. eh, los que hablan castellano van a la piscina. A la piscina, a la si. Sí. Sí. Eh, dinos... Eso, eu, eu é que traballei nunha compañía Que nos reuníamos en Ourense Era o punto de encontro Cando eu estaba vivindo na guardia De Pontevedra e Ourense E vamos a Ourense Chamábame má atención, teñen o rotacismo en castelán sí, É unha sí. pasada Dicíanos tamén que el por sorte A portuguesou o, o seu galego E que sobre o que estábamos falando De Miña Xoia e todo isto Que parvo, que era moi usada E que coitado en troques de pobriño que, que coitado usábase máis que pobriño. Si sí que é certo, coitado. O certo é que eu a miña avoa non, non, lembro, lembrolle sempre miña xoia. Sabes? E ademais en tono socarrón, porque era estabas te queixando o mellor e dicías, "Ai, miña xoia." Sabes? Pero to, niño é de Ourense. To, niño é de Ourense, si. Sí. Claro, e ali e tamén pa de Pontevedra así da mitad para baixo utiliza moitísimo a palabra coitado moito máis ca aquí. Pode ser. Sí. É que eu dixo sí que non sí. poido falar porque eu crieime nun entorno, nunha contorna completamente castelán falante. De feito, a primeira persoa cercana a min que, que falou galego a diario foi unha veciña de meus pais que marchara a Santiago a estudiar filoloxía marchou castelán falante, toda a súa familia era castelán falante, con elas, a elas eran a típica familia que a, que a elas lles falaban castelán e despois no resto da súa vida, do seu día a día, falaban en galego. E, e esta volveu falando galego de, de Santiago. Moloume, a mí molárame moito, Monse, sí. Que, que sí. hoxe en día vive en Vigo. Quería comentar, Dime. porque tamén foi para boa cidade, que falaba en Manjallejo, en Jallejo, Lijo, <laughs> a Rediola. Ten galego de calidade. Total, eh? na, na rúa Mira, o meu, o meu rú... último Escoita, teñe, teñen, xefe a rúa Principiño Ali, non? Así uh, <laughs> <laughs> Antes de Adicarme ao que traballo ahora Que xa todo mundo sabe, porque sempre dixo en Twitter Son a señora da limpeza Traballaba mm. nunha compañía A oficina máis importante que teñen En Galicia, unha compañía así a nivel nacional É en Vigo O meu xefe directo era de Vigo mm. Eh, criatura. Nacido en Vigo, os pais eran de Vigo, os avós eran de Vigo, non tiña, non tiña ninguna casa en, no Rosal. Ou é unha cousa terrible. Hostia. Non dicía unha palabra en galego nin nin, nin do revés. Unha cousa. Nin que o mataran, porque mm. é que o mellor tiña ah. menos, o, o mellor tiña a menos. A min faime moita graza. Eh, pero despois buscou este, este non me va a ver en directo tampouco, que creo que non me ten moito aquel. Despois buscou unha moza, máis casou, ou, bueno, non sei, un fillo tubano, de lujo, pero non de lujo dali da cidade, dali de lujo dunha aldea, e levou unha matancia a apañar as perracas de todo. Eh, a ver se fai bodela, ver se fai bodela, rapaz. así Que quería dicir, que eu viñen pensando antes, vale, cando viña do choio. Dime. E eu xa teño a pel moi fina con isto de ai galleguinha, teño tan fina e viña pensando nunha campaña que a mí non me, non me molou que creo que era polo, polo San Valentín San Valentín, logo pa nos Valentín, ai, por favor <laughs> eh, en galego é Valentín eh, sí. que era a lingua de namorar Claro. E a min esa campaña tampouco me gustou, pero eh nunca o dixen, eh, digo, voulle dicir o Xofran, por qué? Parecíame que iba a caer na mesma merda de sempre. A lingua de namorar, como se, ai, ai, miña, miña volboretiña, me de repente eu pensaba no que me gusta moito a canción, eh, no, ai, como se chama o de Anduriña. Miña bonita, bonita da, da. Ah, ay, ah, ay. ah, Andrés do Barro. Non, no, o oh, Xil Ríos. Ah, sí. O, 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 rapsoda, o, ra, o Rapsoda de Moaña, que o apodaban. Sí, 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 sí. Eu pensaba oh. nese, nese canción que di así ai, bolboritinha fermosa, así, todo moi tal. E digo, esa lingua de namorar, pa Para pa decir con apadas, na máis. Si des o salo galego, para decir con apadas. Es que lingua de, lingua de namorar? Pois non me pareciu ben. Dicía, a lingua de Vou dicir unha grosería. Día. A lingua de namorar cando xa pasan por algún sitio que, que igual se che revira o corazón e se parece que te namorar xa respija xa E a dicir eu... A mí non me gustou esa campaña. E a dicir eu, metemos pitidos, pero non podemos, estamos sin directo. <laughs> Aquí, vamos, a, pero, a próximo... No o próximo no sí, bueno, un pouquinho sí, pero o próximo directo vamos xe un rombo <laughs> aí contra unha esquina. Vamos xe sí, un rombo ou algo. <laughs> no, pois pues, esa tamén me daba rabia. E, eso, digo, non mezclemos o, o galego con mini campañas de xa me Sí, si, sí, no, eh, quizáis, no. do que máis doe, do que máis doe de todo, eh, son estas as macrocampañas abrasadoras de, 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 de Gadis, non? En aspecto, ah. no aspecto de que sempre meten as mesmas palabras, no mesmo contexto, os mesmos topicazos. Ten un vídeo Mario, o último vídeo que fixo Mario, coido que que é de tópicos galegos, fala de, de, de do que din sempre, de canto chove, que pouco sol fai, e eu quero lembrar aquí, para que me estea vendo, que nunca pasei tanto frío na miña vida, nunca xa máis, ata que cumprín os 18 anos, nunca pasei tanto frío como pasei en Cartagena en febreiro. Que o Toniño que é unha lingua de poder. Pois sí. Que tanta leria. <laughs> Alô, É dir o mar. É dir o mar. É de estudar. É de é... maldecer. É de divulgar ciencia tamén. Se non que yo digan é, o mestre tamén. este de, de, da USC. Que el divulga ciencia en galego. Eh, quería comentar. Oh, es que che pareceu Que che pareceu eh, a conversa con, con Luís? a conversa con Luís, a ver, xa sabes que a mí molo ume. Porque ume. díxome hoxe, díxome hoxe, eh... Eh, vamos a ver, que pasou aquí? Espera, estou lendo aquí o, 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 o chat. Eh, agora todos podemos poder nun con así, é certo. É de vacilar, de vacilar, sí. E eh, que, que pasa, Daniel G077, que pasa en Ledoño a seis da mañá? Contanos por aquí, ¿qué pasa en Ledoño? porque qué? Ahí está vos. Hay que saberlo. A ver, ¿qué pasa en Ledoño a las seis de la mañana? ¿Ledoño qué? ¿Dónde trabajas? A las seis de la mañana. O turno de mañana, Fago en Ledoño, sí. <laughs> Alino Polígono, no Polígono de Terror. En el Polígono. Pero este, este ya sabe que son muy mal palabras. ¿Pensas que Fago bodel poder para que me falen galego? Non, pois aí está ese, pois, eh, pois, está fala. escribindo en galego. Mira, Dani, está, está vou no contar. está escribindo en galego, vou no eh? Ai, si para darse aquí de, pero hoxe vou no contar, ves? Hoxe pola mañá dixo, "Me conte tú a reunión da comunidade." Enfadouse tanto que se puxo a falar en galego. Outro. Outro que se enfada en galego. Arbacas máis parriñer. Arbacas máis parriñer, vacas non ten. Usou parriñer. Iba che comentar, porque chegoume feedback de Luís que diz que moitos filólogos eh, fixeron eco fixeron seco ou fixéronlle chegar as súas opinións a él do que falamos contra o final do vídeo. Se non o vistes, está desatempo. Está aí colgado no YouTube, podedelo ver. Son dúas oriñas, sí. podedelo escoitar no Spotify cando vades eh, traballar, etc. etc. Vades, ves? Vades, castelanismo. Sempre digo vades, e é ides, cando ides traballar porque vades é unha mezcla de vais e ides. Vades. Eh, digo cho eu. <laughs> o caso é que díxome que que iso, que tivo moita repercusión, que che chegou moito feedback da, da conversa. E mandoume, que ti os coitache, mandoume dúas cuñas. Unha cuña de Alobeira Today en diferentes entuacións para meternos vídeos, que a meterei sí. vídeo coa mesma, coa mesma, coa mesma ata a meto na lista de marzo. Mira. Que que dis? A ver, eh, ese audio eso vale moito tamén. Pra... Eh, ten un bozarrón. No eu dicía, eu puxen wow. puxen en Instagram unha enquisa que podedes ir a votar se queredes de si existe o poliamor no que no que atañe ás linguas, porque eu Eh, hai certas lin, hai certas voces de tanto de home como de muller que me encantan, e unha delas é a de Luis. Eu estou enamorado da voz de Luis, estou envexoso do xeito sa eh da voz de Luis, encantaría meter ese bozarrón así tan grave para poder para poder cun chiscar de ollos e claro, cun chiscar de ollos e catro palabras benditas dicir, aquí estou eu. Sabes? Pero Bueno, é má é é má mar, é má coa pouca ti, xa che dixo eu tamén. Sí, eh? sí, por iso, tería, tería que traballar algo máis que a voz. Pero <risa> <risa> Pero o tema, pero tema, sí que é iso, no? que, que, que mólame que sí. estas cousas cheguen e que e que haxa xente escoitándoas e Gusta. Bueno, é que lle dixeron que a mí, é que a mí, eu estou bastante iso no, de acordo con iso, o non, men. iso non, mo Como... contou, iso non mo contou. Poderíamos, ah. poderíamos convidalo un día a pasar por este por este fala barato, porque eu ti no, Eva, pero é no, eu barato, pero barato, falar, eu... sí. No, por iso, ti no, pero eu xa vos digo que falo sen coñecemento ningún de causa. É máis. Estou lembrando agora que teño que facer un disclaim, un, unha, unha petición de desculpas, porque no pasado vídeo con Eva eu dixen que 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 o importante non era falar do galego, sino que era falar en galego. E teño que explicar por que dixen iso. Non digo iso porque non crea que o galego no, que o galego é unha lingua minorizada, que a é, porque crea que eh, hai unha imposición brutal do castelán a nivel nacional, non son Galiza, eh, que lle afecta moitísimo o galego, porque o gal... en Galicia os medios en galego non están tan desenrolados como como outras terras, etcétera, etcétera. Entón, o que digo é que deberíamos eh usar o galego, como dixo Yenidorf no directo de do do outro sábado seguinte, non sei se o bicho o escoitacheva, eh que dicía que o que, o importante é falar, é usar o galego para comunicarse. O que eu critico deses vídeos que falan do galego é que falan do galego porque iso é o que máis posiciona en YouTube non digo que isto que estamos facendo Eva Maiseu este a mal. Só digo que facer un vídeo falando de en galego non fala ninguén, con títulos dese de tipo, fala en galego se falas coas vacas. Este tipo de cousas que, que non sei se sabedes, cando poñedes un, un título moi enganchante, chamase clickbait, que é para, que... para que ese título te incite a premer e entrar no vídeo e velo, e con que vexas 12 ou 15 segundos creo que xa conta unha visualización Youtube entón eh, o que hai é moita xentiña que está eh, que ve que iso funciona queren likes, queren suscriptores queren seguidores e o mellor unha canle que comezou facendo pois eh, revisións de libros remata falando de o galego en, en época da segunda guerra eh, eu que sei, da Guerra Civil ou, ou de, do que lle pexaban a súa aboa cando, cando falaban galego. Entón, eh, iso é o que critico eu, a, a oportunidade eh, entroncando co que falaba con Luís, se non escoitache despasade e velo, entroncando co que falaba É moi, co... é moi boa, esa, esa conversa é moi boa, eu... Hmm. Eh, vin un trozo no Instagram E, e logo segui, bueno, o... de feito fun ao final porque me comentaras ti e logo como me quedou sí. un cacho sin ver fun polo Youtube que é o bo que ten este home se non o que xa tes subida o audio no, eh, es decir, xa tes tá... cal, okay. cal o que? cal a de Luís Si sí, está subido, eh... está subido eh... no, no, Spotify, sí, está no Spotify. Eh, eh... que es, esa, opción, esa opción mola moito polo que dís, metes os auriculares e igual vas camiñar e vas escoitando a ver que se me vai, se me vai se me olla, que estaba dicindo? Eh, eh, estaba dicindo, a ah, entroncando do... a conto do que decía Luís, que dicía que cando foi o boom das axudas da, da administración aos proxectos en galego do audiovisual, todo o mundo queríase subir ao carro porque era unha fonte de financiación sabes que, que se non falaban, se non facían os proxectos en galego, non tiñan, e había moitos castelán falantes facendo proxectos en galego. Pero o curioso de todo isto, o que vou eu, é produtoras de televisión que están facendo eh, programas para TVG, eh, cando te contactan, falanche en galego, en castelán. Explícome. Sí. Falanche, pero castelán, castelán, castelán. Sí e, e eso é o que me refiro eu fan cousas en galego porque o galego ten axudas ten joder o galego facendo vídeos en galego hai xente que non que non que non fai máis vídeos que tres ou catro no ano en galego e o resto traballan vos pois, proxectos publicitarios ou ou fan o que seña en castelán e porque fan catro vídeos no ano en galego Poden gañar cartos, pois en certames como youtubeiros ou ou outros premios que existen por aí. Entón o que vou é que eu eh, que, que temos falado nos en privado o tema de youtubeiros e a veces é eso para para que me vexan, claro. Eh, pero yo... non teño ningunha agora... intención nin de nin pa... de seguir. E agora déixame para non perder o fío, voulle contestar a sí. a a corte do director que di, "Joder, se falar do galego, posicionar en YouTube" Eh, as profesoras eh, deste país non terían que dar clases E non, non é que o galego posicione en Youtube É que, a ver como explico É que, xa se me foi, non ves? Iba a decir, e o que tal? Mm... Non, o que te posiciona en Youtube é eh, aquel título eh, En plan, no, eh, y o, y o vídeo... señores, non sei que Señores galegos facendo que sexa. No, bueno, eso tamén. Eh, diso falaremos algún día do, do, do costumbrismo, vale? Do costumbrismo incluído o, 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 o humor costumbrista, que diso xa ten un bo vídeo aí a corte do director. Pero o que iba eu de, de que o galego posiciona é que non, non é iso que o galego posicione, é que cando ti buscas en galego no, no buscador, Eh, e como non poñas unha palabra en galego, unha de dúas, Se si é un galego, como pode ser o de Toniño, que é eh, máis aportuguesado, máis, máis eh, lusófono, pois o mellor, como pós NHs, como pós cedillas, etc., etc., se é un, unha, unha normativa agal, pois tende a darche resultados de Portugal, de, de páxinas portuguesas ou brasileiras. E, sen embargo, se utiliza señes, como, como dixo como dixo Mario, eh, como quería Franco, Se si usas o o galego con con grafía española, tende a darche resultados en español. Nunca, nunca xamais Google te vai recomendar nada en galego, polo cal quen engade a xente cando quere atopar algo en galego. A palabra galego ou en galego ou similar. Entón por iso posiciona, non é que posicione porque a xente queira ver contidos en galego que seguramente as búsquedas que hai eh referentes ao galego en YouTube son máis ben pequenas comparado con outras buscas que pode haber en en castelán. Pero posicionan eses vídeos que teñen no título pois eh, fa, eh o galego, joder, pois mira, sin ir máis longe, o de o de falas galego como quería Franco. Eh, o sea, falas castelán como quería Franco. Iso é un clickbait de libro e Mario sabe e por eso o pon e despois fala pois, pues, da realidade lingüística, etc, etc, etc pero o, o, hai moita xente que pon non sei que en galego tal, galego, tal, non sei que galego, iso é o que critico eu o de, o de, o de facer contidos falando do galego Sabes, en plan, eh, que empecen un blog dicindo Estou facendo este blog en galego Porque se, porque se o fixera en castelán eh, Xa vería moitos máis e, e é unha lingua minorizada E hai que dar visibilidade por que xustificar que eu estou facendo esta conversa con, con, con Eva falando, pois, hoxe, pois, dos diminutivos e do que xurda, non? Por que xustificalo nun principio? Por que dar explicación ao principio de que eu estou falando en galego? Por que? Si é a miña lingua dende hai catro anos. Non? Non o ves así, Eva? Mira, a miña filla A miña filla, claro, é que é, nós falamos do galego porque queremos falar da, da problemática e das pequenas cousas que a nós nos parece que, que fan mal eh, eh, que teñen ese retroceso. A miña filla maior, as miñas fillas son castelán falantes. A maior xa fai un ano ou así que fora da casa no instituto e todo fala galego. A min aínda non. E tú dalle vergonza. Veremos a ver, pero van. Dalle vergonza. Cla, a ver, sempre eu falo castelán e ese cambio costaralle, eu espero que o faga algún día. A pequena é castelán falante. E, e creo que fala galego, supoño que na clase de galego porque o obligan. Son as dúas e, e decíame que lle daba moita rabia ver no TikTok e, que os galegos e, sempre salen dicindo que soi gallego, que por outro lado é verdad que a veces falan, aí, falan aí en castelán porque soi gallego, orgulloso de ser gallego e non sei que, po mira, xa estás tan orgullosa xa se deixara sin galego xa era non? non va máis e falaba ela eso, e sí que, que sí que hai unha tendencia a facelo e non dunha forma nin, nin didáctica, nin reivindicativa, nin, nin, má, nin máis alá, que, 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 que al final eres la galleguinha del TikTok. Bueno. É dicir, non... non... Claro, é dicir, si, é... sí, queda mal, é dicía a nena, e a ela, claro, la niña que é castellano hablante, tamén a ella me dicía, es que dan cringe que cringe, cringe, que é así como a vergoña É sí. es que dan cringe, digo, pois sin dan un pouco de cringe os galegos do TikTok. Miradi nos, se non a... podes no nada. Dicíanos aquí, dinos Pablo que as profesoras de galego non estamos nas clases xustificando por que falamos o que falamos, simplemente falámolo con con normalidade. Eu persoalmente fartiño estou, outro diminutivo eh, un día temos que facer un, un chupitos, un tal chupito, non sei que, chupito. Ai, non. Temos que facer algo disto. Ai, non, non ta a cousa para ir ao hospital, Fran. Unha videoreacción, algo, unha videoreacción, algo, non sei, algo que non se videoreaccionara aí. Sí. Ou a videoreacción de alguén. Eh, dicíanos que Fartiño está de de ver vídeos dando explicacións de cousas que se fan en galego, faino, falao e punto. E di eh, ah. Irmandiña di que o problema non é falar do galego en Youtube, senón utilizalo como publicidade. Claro, é que é, que é iso. En moitos casos, úsase como... A ver, eu... Eh, Toniño, coméntanos, mm, comentábanos antes, de que é logo series como as de Amazon, vale como a de Amazon que fixeron en Telanova, que a, que a Xunta aportou un cuarto de millón de euros 250.000 euros dos galegos e galegas para esa serie e, fal, e fixeron a rodar una en castelán con acentiño. Pon aquí. <laughs> en castelán con acentiño. Entón, eh, o tema... O, o tema que que é iso que, que a donde quería ir eh, eh ao que comentaba Irmandiña iso de de da publicidade en galego, no, de que moitas veces úsase a publicidade como reclamo, de en plan de mira mira que galego somos, no? As marcas galegas utilizan o galego para darse a ver como galegas cando hai detrás troco tro das administracións ou den que enseña por facer proxectos en galego. E mesmo no audiovisual o encima pasa fa Por no no porque ti un biche hai pouco un Eu eu teño unha cabeza o o Ourense o o diseñador este de Ourense. Mm. Na tenda de Compostela. unha alpaca. E, o isto en castelán porque todos os gallegos vienen de un palleiro ou algo así, o tienen algo que ver con un palleiro e abaixo un asterisco poñía pajar porque en Compostela nadie sabe o que é un palleiro, hambre. Boas, dos do rei. É que encima fa hmm. no mal, fa mal. Non me acordo ahora o nombre do tipo, onde tiña un centro comercial na Coruña, ou la osa da Coruña. Non me acordo porque a miña mente así, ó. Oh. Entroncando co tema de, de, de usar o galego como publicidade, debo dicir que nunca tanta pena me deu algo como ver a, Non me acordo o nome, o o actor que fai de Padre Casares. Eh Como era o nome? Joder. o Berlín. Outro, por ben. nomes, Ber... sí, sei Caldis. Berlín de, sí. de de La Casa de Papel. Ben, pois eh ver a unha unha entrevista que lle fixo Rubén Ríos. Rubén Ríos que lle fixo unha entrevista sí. a Pedro oh, que penso que é Pedro Pedro algo non me sale ahora o nome, pero sabedes quen falo, o actor que fixo de Padre Casares. Bueno, pois eh, eh, ver unha entrevista que lle fixo en castelán, dous galegos entrevistándose entre eles en castelán. Iso é o que o que como dic, dicía dicía Luis polo pola miña conversa con el, que eran as cousas que facía país, pois esas conversas entre galegos en castelán, polos likes, Porque no se falla en castellano, Pedro Alonso, ahí está, que nos dito niño. Eh, esa, esas conversas en castellano por los likes, no fan país. O contrario, tiranlo por tierra. Todo trabajo que estamos intentando hacer el resto, todo trabajo que están intentando hacer a comunidades de Twitch en galego. Por cierto, pasade por Twitch en galego, e firmade a petición. De... ¿Daste cuenta, Eva? ¿Cómo fiando, Esta cabeza, ¿cómo trabaja? Y e no hay guión. Eh? Aquí estamos, aquí, falando y punto. Digo, eh, este firmade a petición de Twitch en galego para que, a, para que aproben a lingua galega como lingua de transmisión en Twitch, lingua para os directos, porque estamos tendo que poñer castelán, portugués ou outras. Vale, eh, entón, pasade e firmade por Twitch en galego. E metedevos no Discord de Twitch en galego porque é unha pasada. Hai moitos recursos, hai moitas comunidades veñen de, de, de xuntarse aí, de ter unha media colaboración eh, pod galego, a comunidade de podcast en galego, que tamén podes pasar por el e, e Twitch en galego, vale? É unha comunidade moi enriquecedora e moi eh, motivante, motiva moito a facer estas cousas. Pois todo ese traballo que fai toda esa comunidade o, o, o que estaba facendo contidos en galego e se pasa o castelán polos likes, está os tirando por terra. Todo todo o que facemos nós está mexando por nós. É así, e eu vexo así e sinto o poñerme así un pouco máis agresivo, mellor na no, no ton, no, pero Pero, ti, pero é unha cousa, pero é unha cousa que me dá moita rabia, que que estemos Enfárate, que, esteamos, que que estamos, fai como a min. Refírme, Enfárate. nunca me vou enfadar como a ti, sabes que non poido polemizar, pero que que esteamos, que esteamos eh, perdendo moitas veces horas de sono, eh, esteamos perdendo de estar coa familia miradas furtivas da miña Lucía a veces que me mira e dios mío que digo eu uff, teño que deixar de ordenador e ir un cachiño pa ver unha serie con ela, facer algo porque a veces xuroche que Eva que que, que, que jo, que, que non xa dico todo o tempo que debera por, por facer estas cousas e que, e que, haxas, que... E, e, que veña alguén que ensexa e de repente se pasa o castelán porque polos likes ou por ter máis proyección eh, proxección ou por chegar a máis xente con esa excusa, porque despois eh, os que como a min mirades as métricas vale e mirades e levades unha contiña aí das canles, non sei se haberá moita xente, pero eu fago porque fago unha lista mensual, entón vexo as métricas, tampouco son tan alagueñas tampouco é tan bon eh? o, o que se cambia a castelán tampouco mellora tanto eh? entón Iso, e agora vou repasar o chat. Vai falando ti algo eh, vou me dicar bueno, vou facer... non é de, da polémica pero eu si sí. eh, igual que dixen o da campaña da lingua de namorar que eu pensei no seu momento e nunca o dixera é o mellor de mal gente estar fatal ti, estar fatal eres unha ofendidinha ofendiditos en español ofendidinhos <laughs> en galego Onte, eu xa sei que ti non o bichos, porque xa te avisei que puxar a televisión, pero non podías, eh, estrenouse Rutas Bizarras. Iba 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 por aí, Iba por aí. Quería ir por aí, ir por aí, porque nos dicía vale. nos dicía en no tocante a serie que comentou antes eh, Toniño iba a ir por aí, pero quen sí. Dalle. Ontes estreouse rutas bizarras, E ti etivichelo, eu non puíben. Sí. Eu estaba descargando eu... vídeos para a lista. De, eh, os martes veño un pouco máis tarde, pero bueno, cando cheguei avisáronme e púxeno. Estaban por aquí, pola Costa da Morte, Ouriñán e a Esta, como é, Marta Marta Azas Algo así Si, sí, Marta Azas, eh, a rubiña esta sí. vale. eh, velo, toda contenta Estaban en Fistarra, cando eu me puxen eh, Le vei unha hostia así Os... Hostión do millón Porque eh, Resulta que Rutas bizarras eh, que eu creo que despois vai vir con outros a distintos sitios con outras persoas, van a Galicia, elixen sí. un galego, neste caso... No, vai, vai toda, vai toda António a ruta, Taurián. pero vai toda a ruta, eh? o sea, Touriñán e Marta Azas fixeron todos os programas. Eh? Moi ben, pues, eh, quero velo tamén fora de Galicia, bueno. Se aquí facía de pasmón, que non farán Zaragoza. Porque, joder, estaba guionizado co galego totalmente estereotipado paleto e eh, o peor. Porque estaban en Fisterra, hostia, e iban ir a Camelli, e eh, o Touriñán, como se non soupera onde da Camelli, hmm. e tal, e a outra que se le pregunta a la PP, dime, eh, mira, eh, guionista o que en hostia fixo eso? Eso é unha puta merda. Horror. é o máis de sempre. Porque, ademais, eh, mira, dóeme, eu entendo a Tauriñán. A Tauriñán, a llenda esa a mín, a, ver se me é, ten que comer, eh, pues, fillos, e varias veces ao día, incluso comerán, e ainda merendar é, todo. E sí. hai que comer. Pero é que, en si, sí, este sistema sempre nos se estereotipa. Mira, Tauriñán, a parte de Joapirmo, é outro Joapirmo, é con pelazo, me cago en diola, que só hai que ver que pelo ten, Touriñán anduvo Galicia inteira, porque me acordo perfectamente a primeira vez que eu vim na taberna do casino en Carballo, tiña eu 24 ou 25 anos, e ele é el máis novo que a mim, estuvo por toda a Galicia, vino aquí nun fiot, nunha rúa dos contos, mm. Sabe onde está Camello, sabe onde está Fisterra, ten mundo, Sí, home, sabe de... Vamos a ver, sabe de sobra, pero non que... é ningún, non é ningún paleto. E pero... non é esa merda de guión que lle fixaron, porque joder, se si vas a Galicia e pos un galego, e trae la tipa que non sei onde é, pero é daí de, de España pa aló, de decir, de de, xa me entendes, do Cebreiro pa hostia. Pois el será que será que un guión do tele, o puto anfitrión. Porque a é un tío, además, coño que Joder, que, que, que non, non, esquezamos... Joder, que non colleche de verdad un tipo que... Po, no, Posa un salín polo, mundo. Hostia, é un tío inteligente, é un tío <laughs> eh, culto, é un tío vivido, é un tío tal. Porque eu poñe desde pasmón. Non hai que esquecer... Joder. Non hai que esquecer que Touriñán fixe un programa que se chamaba Botarse ao Monte. Que era moi bo ese programa. Mm. A mín encantoume ese programa de Touriñán. E mm. non non, non é ningún pasmón. Non é, non é non no, é. No, no, eh. Nada. O que eh, pasa eh, eh que... A ver, evidentemente era un guión, pero, hostia, que en fai o guión, que ve? Un galego, a tomar polo cu, eh, estereotipado de todo. É eh, a tipa, se si queren, porque, claro, que en paja o da APP, pois pues, terá que dicirlle a mira, tía, cando volvas a Galicia, con esta APP, que a podes anunciar xusto ao revés, ves, dizlle, vamos a camelle, e eh, ela xa te leva, e eh, non puñelo a él, eh, co, con che jali como se si el non soupera que é man. Claro. Porque non hai nin jallejo nin español, eh? pero sobre todo en Galicia non hai nadie que non sepa que era man de Camelli. É que non sepa que ali hai un museo, é que non sepa o que facía, é que ten miles de libretas e todo. Joder, eh, joder, que mala hostia tedes, eh? Bueno, unha... Una... estes de la Voye, Vou, vou, vou ler aquí... Eh... Vamos a ver, vamos a ver. Eh, en... Bah, falaban do Palleiro e todo o rollo tal. E puxo aquí Pablo, que Pablo Rodríguez, Vila, que, que entrou outro día no Discord de Twitch en galego e que flipou que cada pouco había alguén retransmitindo en directo en galego. Aparte, esta pasada Semana Santa houve moitos directos pola mañá tamén, os ser festivos e toda a pesca. Pasaba por aquí Miguel Fieiro, que dicía que cada vez somos máis eh, os tuicheiros que lume con esto, sí que é certo, Miguel, o, o malo é os tuicheiros que estamos na zona do rural, eh, temos que vir á praia a, <laughs> a coñer cobertura. Pero, pero sí que é certo. E, e nada, di aquí Pablo que tampouco dixemos só en Youtube. Tranquilo, Pablo, vamos seguir no Youtube aí a tope. E dime dos do rei, dime a min, di Fran, é que ti non paras, mereces unha medalla castelao. Bueno, está por ver está por ver o da medalla Castelao eh, coido que hai persoas que merecen moito máis que a mín o mellor, pero sí que é certo que tento non parar, tento porque a ver, vou vos explicar unha cousa eh, todo isto da creación de vídeos e cousas destas, a mín quítame moitas, moitas merdas da cabeza eh? porque mentre estou eh, enfocado en cortar aquí, pegar ali poñer este emoticono, poñer isto aquí poñer alá, poñer un tweet, poñer non sei canto, non estou pensando noutras merdas que teño sobre min iso que quede claro entón, en parte, é o que dicía Eva cando comezou o canal Eva Patiño vale, a canle Eva Patiño que dicía, isto vai ser o meu psicoanalista pois, eh, dende 2011 que naceu vivo na Lobeira como, como un proxecto castelán falante, entón e era, e era o meu blog no que eu volcaba toda, todo o que se me pasaba pola cabeza para non telo aí moendo, vale pois eh, dende ese ano eu empezo a crear e cando chegou a Brunson por moitas cousas que pasei nervos, que tuiven medo por outras cousas, etc, etc, pois tamén precisei de, de botar fora moitas cousas e de facer eh, o que fixen daquela, que foi daquela, pois, concretamente, foi un vídeo diario durante un ano. Despois, eh, todos eses vídeos estaban aí roendo ma cabeza e decidín, pois, empezar a sacar contidos en Youtube. Logo pasei meu Twitch, logo eh, fixe, dinlle pulo o Twitter que o tiña aberto dende, dende 2009, creo, pero non puxera máis que catro chios As cousas van evolucionando, todos evolucionamos, eu non son o mesmo que hai catro anos, nin hai tres, nin hai dous. Vou evolucionando. Non Sabes me por que eu non subo vídeos a Youtube? Dime. Sabes por que eu non subo, non subo vídeos a Youtube? Por que? Et, et, teño algún grabado que xa me mellor tirar con el que levaba o pelo corpo. E... Porque eu falo como falei agora, non? que, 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 que me boto por fora. é claro, que eu teño vídeos gravados sobre as cousas que a mí me interesan, como por exemplo a educación, como por exemplo o feminismo, e non sí. quero ter lío, porque eu fai anos eh, tiña un blog e eh, vivín o que é viralizarse, vale? Sí. E non é o mismo contarlo que a vivir, lo que decía a de 4. Claro, claro. Sí. É que, eh... E que despois, é que, e que ollo, é que ollo, é que despois de todo isto, se non te esa cousa amueblada, se non vas, vamos a ver, se ti faz contido viral e de repente, imagínate, faz contido, vale? O que seña. Estou, ti, ti fíjate que poderío, estou escribindo e falando a vez. Eh, se ti faz o contido viral e non medras orgánicamente, o medrar orgánico é o medrar que temos candes como a Lobeira Today, que imos gañando, pois, imos medrando a un 3, un 4, un 5%, cando máis un 10 ou un 12%, un 12% do que xa temos, vale? Medramos iso como moito, moitísimo. Os meses de máis, máis, máis crecemento, o mellor un 18, un 20%, pero os meses que máis, O que non é nada normal é esas medradas é, megavirais de 2000 e pico por cento. É dicir, ter o mellor 138 seguidores e de repente plantificarte nos é, 940. Vale? Iso non é normal. E iso, se non hai cabeza amueblada, se non hai unha cabeza amueblada que aguante iso, pode ir calquera. Porque despois veñen as depresións. Despois ven, e isto porque non o ve ninguén. E isto que puxen, por que non no, comentan? Non, pero a mí non me pasou, a pasou mal o peor, oh? peor que iso. Quero dicir, a mí nada me igual. O blog era eu, eh, os anos que estuve sin traballar na casa, que se facía unha receta, puñía, que se cosía, era o psicoanalista. E falaba moito de educación, mm -hmm. e xa empezara a nena pequena tamén á escola, e falaba moito, eu daquelas, pois, pues, cada etapa da vida un interesas por algo, interesada moito polas que eu temos falado que eu tema Montessori, este tipo de pues, distintas pedagogías, e, e tiña, e teño o meu criterio sobre tum, como ten que ser a educación e todas as fallas do sistema e todo o que habemos falar tamén das fallas do sistema de canto ao galego uh -huh. E, e, mm, ne, empezaron a chegar e poñar comentarios anónimos pero xa nun plan faltando primeiro a min e despois as, as minhas fillas Eu iba os borrando, vale iba os os eliminavos, non quería, sabes o que di, non no alimentes al troll, pero foi de madre, o sea, uns insultos, unhas faltas de respeto, unha cousa. Sí, eu, eu iso, eu iso eu... eh xa o cortei unha vez no Facebook porque pixen puxen unha queixa de cando cando unha protectora de animais lle lle falou un pouco máis forte do normal, incluso faltando o respeto aos meus sogros e eu os pois, contestei e puxen iso tal, sí. e unha tipa entrou ali sin coñecerme de nada e entrou eh, no espazo de Facebook de Alobeira Today, non no espazo de Facebook de Fran da Lobeira, no espazo de Facebook de Alobeira Today, entrou chamándome, non sei que chamándome non sei canto. Co cal é moi é moi doado, é un pouco o que di Carlos de da Mesa, Carlos eh que o entrevistamos na pasada tempada de das conversas, vale? Dicía que daquela era eh o de, é o de Twitter en galego e, e Instagram en galego, vale? Que di que os trolls e os haters o que hai que facer é botón dereito silenciar ou botón dereito eliminar e seguir a túa vida, vale? É o mellor que podes facer. Bueno, eu, a o que me pasou con eso para que te fagas unha idea. Eh, eu son moi atrajuada de Dios. Son moi atrajuada E cando me poño nunha cousa, vou e digo eu, teño que chegar ao fondo desto. Porque eu, agora, xa da igual, cos unha saia e poño e veñen dar polo cu ás 12 do mediodía, ás 4 da tarde e tal. E puxen un un app, un, para, para o ordenador, vale? Para saber eh, quen te visita e dábache as IPs. Si son visibles, para que te fagas unha idea. Hmm. Cando eu chegou o comentario e mirei quen estaba a esa hora conectado, era a IP da Consellería de Educación, vale? Isto eh, chegaba chegaba claramente desde o, desde o centro escolar das miñas fillas. Joder, son as persoas que están ao cargo das túas fillas. E eu eh, eh, podo opinar de educación como podo opinar de sanidade e mañán, bueno, non, sei, teño que ir ao choac e non van dicir, joder, esta que sempre se queixa. Aquela, tes o medo de que as túas fillas ti deixalas salir, eu puiden denunciar eso na Garda Civil, pero tamén eh, disti, joder, é que é xente ignorante, Eu hoxe que te... non te podes meter neso. Eu hoxe te... E aí é onde eu vou que non sabemos respetar a, a opinión como elas non souperon respetar a miña de igualas porque eu eu saber sei que al vale? Como non quixen denunciar, claro. E aí que feito era cando empezaban os hashtags, e o que o fixo viral foron os hashtags Consellería de Educación Xunta de Galicia que eu puxo no Twitter e deixei de usar Twitter tamén porque tiña visitas, joder, Fran, do Congreso dos Diputados sabes, desde o Parlamento de Galicia. O, o, sea, viral no, o seguinte, pero sabes, un día, porque me deitei, eu isto puxe no a mediodía, pasou a tarde, e cando me levantei e fun ver, e vin que entraran o, o, o LUNS desde o Congreso dos Diputados, desde o Parlamento de Galicia, desde... De, O sea, desde organismos dicía, miña nai querida. Que pasou aquí? Aquí liei. Vou aquí ir lendo. Aquí É que decir, é que me dá medo opinar porque non quero verme nesas. Ah, Mira, vou ir lendo aquí, eh, dicía dos do rei con respecto ao que falábamos de Touriñán antes, que terá que pagar a hipoteca, home, e sí si que é certo, claro. Obviamente, que si que, obviamente eu, entendo. eu entendo okay. Vamos a ver, eu entendo Cando un actor, de feito eh, Lucía Veiga eh, Falei con ela e, e genial, e Lucía Veira ten moitos proxectos en castelán, sen ir máis lixo, sen ir máis lonxe, as improvisacións que fan na Coruña fanas en castelán, porque porque o cerebro é unha máquina que funciona nunha lingua mellor que noutra e entendo que para improvisar, se si eres eh, si, si estás nun entorno castelán falante todos os, todos, Todas as alimentacións que lle chegan ao cerebro Ao final están máis en castelán que en galego Sobre todo vivindo na Coruña ou en Vigo En urbes grandes que non son galego falantes de, de sempre pois entendo que todo iso pois eh direino, eh obligan, no, a que a tua cabeza funcione mellor en castelán que en galego. Pero o que me dá mágoa é ver como xente que se lucra que se lucra, o que dixen antes das produtoras. Xente que se lucra dos contidos en galego, despois non aposta nin en redes sociais, nin en comunicados de empresa, nin en rotulación, nin en nada o resto, o que está detrás da cámara, dende o, dende o habano que colle a cámara, que pode ser isto, vale? Todo o que circunda está en castelán. E somente usamos o galego cando a cámara nos enfoca ou tal. E o mellor de toda a xente que traballa aí, o mellor somente un 20, un 15, un 20% usa o galego no seu día a día. O resto, castelán. En canto apagan a cámara, castelán. E iso é o que me dá rabia. E hai moito diso no YouTube tamén. Moita xente que que, que dá palmadas no peito e despois eh, tiran o castelán. Eh, vou ir lendo por aquí. Eh, dicía Irmandiña, isto recórdame cando estudiei o teatro que había na diáspora no século XX, que primeiro limitábase a facer tópicos e o único teatro en galego que había era para burlar, para burlarnos de nós. Claro, o o que falábamos de humor costumbrista que teremos que facer un programa falando do sí. humor costumbrista. Eh, dos do Rei dicía que <laughs> Eva Patiño completamente de mala hostia, entre comiñas, eh, hoder, que mala hostia tedes. <laughs> Eu teño moita, eh, moitisma. <laughs> eh, Miguel Fieiro que di que sabe ben que que el foise de vacacións e eh, non lle dou a conexión nin para ver directos. No, é que flipas, eh? é, que eu aparte cando son videoxogos, cando son videoxogos eh, que saen a 1080, por defecto, 1080 60, salen a moi alta definición é imposible seguir eses directos. Eu na lobeira non podo, dende logo, seguir eses directos. Eh, sigo lendo, sigo lendo porque teño pausado o chat e non me mola nada porque está descomentando. Y... Deña, dale, nos... Sigo lendo que que nos... eh, que... Está ben burlarnos Está ben continúa Irmandiña co que dicía de, do teatro que se burlaba de nos mesmos, non? Dice, está, está ben burlarnos dos nosos tópicos, pero a cultura televisiva en galego máis vista non se pode quedar só nisto. É certo, é certo. Eh, o que pasa, o que pasa que moitas ocasións eu penso que a, a tele eh, a tele tira do que vende, porque a tele ao final, aínda que seña que a tele pública e a radio pública, teñen que facer caixa. Vale? isto falaremoslo tamén se queres mesmo podemos convidar Pero con unhas con unhas políticas correctas podemos convidar... eso pode ser. ese día o día que falemos da tele pública e de todo isto podemos chamar a alguén dos da de Defende a Galega. Alguén de Defende a Galega que veña aquí vale. llevote botei unha parrafadiña máis curta que esta porque sabedes que isto está feito con Zoom e limita a 40 minutos. Entón é o que hai. Vai haber 40 minutos de conversa e despois pois xa veremos. Eh, continuo lendo, dios mío. Eh, vou permitir aquí que estaba un chisme bloqueado. Eh, vamos a ver. Mm, texto da razón, a min, a ver. Dicía dos do rei que el motiva lle moito tamén facer o, podcast o podcast. Pasade escoitar o podcast de dos do rei con... Eh... Bueno, o podcast chamase fora de mapa e eh, y, y... vai me matar. O podcast chamase fora de mapa e fala das minorías eh, da, das culturas ou, ou tribus ou xente minorizada en Europa vale das, ou nacións mesmo nacións minorizadas como Montenegro eh, vale eh, seguimos por aquí claro que di, dicíanos eso dos do rei que lle motivaba máis o podcast que o, que o traballo que fai que é co que gaña o salario e moitas veces é certo Pero tamén, por outro lado, isto xa o dixen moitas veces, eh, iso dá un colchón de tranquilidade, porque no momento que ti non poidas facer o podcast, non o faz e non pasa nada, sigues comendo. Sabes? E, eh, e a, xente, a xente que quere vivir de, da comunicación audiovisual só en galego, iso é in, eu penso que a día de hoxe é inviable. Mm, pon aquí, Toniño, que Eva podes facer só podcast e dicir, que dicir o que queira sin ensinar a faciana. De feito, Toniño é o que fai. Toniño Míguez, eh, podelo seguir, agora, está facendo directos en Twitch, de feito falando sobre, sobre Marvel, é eh, un, un gran, gran coñecedor da cultura de, de Marvel, e aparte ten un podcast diario, que se chama Toniño Míguez tamén, que o tedes eh, en Spreaker e en Pod Galego tamén. Pero mira, Toninho, toni, o problema non é poñer a cara, porque eu, <coughs> o feito precisamente non quero poñer un nick é opinar como unha anónima é eh, a miña opinión. O problema é eh, pois eu como tamén traballo para pa comer, de a min si que nada me paga nada por falar, me por falar xa era rica. E, é que logo tens que xestionar a veces que si comentarios, que si che chega, que se si un privado, que si te etiquetan. Tens que xestionar eso xa non emocionalmente, porque a min resbalame o que dixan, resbalame. o que pasou aquel día, aquela vez, Eh, de feito sinto me moi satisfeita, moi satisfeita do que fixe, eh, porque ademais non denunciei, porque é é un delito, é un delito, había insultos, amenazas, mm. é un delito, están incumplindo co seu traballo, porque se facía desde o centro escolar eh todo mal. Isto eh logo cando no Twitter as profes e as mestras que, "Ai, como eres? A pa min pasou mesto. -me ne hm encima de non ter bo, bo, boa opinión do sistema e de vos da grande maioría, e na encima pasou un -me mesto como para decir, ves, sabe, ter razón. Pero quero decir, é por xestionálo, eh? non é porque a mí me importe sí, eu sí, opino eh, que si o que me dá. Si e de final... feito, mira, dixe hoxe, eu agora traballo na limpeza, son operária da limpeza, eu sempre traballei no. gestionando clientes, sí. si, traballo na limpeza, estás... sempre o dixo con todo, un... moita ilusión. Pero mismo. en serio, pero en serio, estás... Eu, tra eu traballo da operaria da limpeza son operaria da limpeza, son a señora da limpeza a xente non sabe ni como me chamo, vou ali a limpo e pisa un menno frejado e volvo para trás e paso outra vez e non xes das comando? E... eles tamén están traballando é, é así, é, é o mal do pobre daquela, eu antes xestionaba menos os dez anos que non traballei, sempre xestionei clientes sempre representei a unha empresa ou a unha compañía, máis veces a unha compañía ou mellor un pouco grande E, e, e vives do cliente e, bueno, non opinas non, moitas veces non opinas e vas un pouco ceñida a isto porque ti cobras dai que eu dicía, a mi por exemplo ser a senhora da limpeza que non sabe nin quen son que vou co uniforme, que ao mellor ben máis hora non sabe nin que son eu, entendes? porque non sabe nin como me chama uh -huh. e, unha das liberdades que me dá é opinar o que me dá a jana sí. E, e, é, é maravilloso que antes tamén tiña moitas veces esta pequena limitación porque non sei, mira, a última compañía na que traballei eh, xestionaba unha carteira de xente maior da Coruña eh? e, bueno, xente maior da Coruña da Coruña, que te hablan el castellano e que te son así, ai, dios mío, a jata subiu polas cortinas fran e, eh, eh, bueno, non queres a veces opinar porque, porque non queres perder un cliente ou que de unha queixa a compañía de ti porque eres unha radical, mira, ahora vou camiña a Ferjona, quedou limpo, quedou limpo xa está, eles dalles igual o que pense porque eh, creo que eu comentei outro día antes sempre se me presuponía que podía ter estudiado filoloxía, que era nacionalista independentista e de todo porque ibas así que americana falando galego e agora como é a señora de limpeza e así como falo eu que, que con esta fonética cerrada e tal xa non se me presupón nin cultura e mira, cando non esperan nada de ti oh, carayo, solta lo que queres É unha tristura. E vai dicir eu que é unha rede social macanuda esa, porque ti co, co carriño da fregona e limpando podes falar o que queiras que ninguén grava, ninguén colle, ninguén ve nada despois escrito, sabes? Entón ti podes barallar aí o que che dé a gana e despois o vento levou non? No? Sí, no, a ver, eh, de feito eh, riámonos un día este compañeiro meu, o Dani, que está en Ledoño comigo, que escribiu aí agora. E eu, mira, Dani, eu non teño moito tempo para prometer el tes que no Twitch. Digo, pero ti, que és moi mañoso, se me pasas así un aplique para poñar un pau de selfie na mopa, eses 45 minutos de mapear o almacén, e se eu podo <coughs> retransmitilos en directo, que sería algo super... Esto nadie o fixo ainda. sería eu, en directo que mopa, a seis da mañan. Que hai xente que madruja moito... Pode se facer, eh? -se facer. O Twitch permite facer IRL que o o directo dentro do móvil. Eu fixen varios, de feito, eh, aclaro, lle, no. a Tati, que é unha gran seguidora que segue estes directos en diferido no YouTube, veos todiños, todiños, aclaro lle dende aquí, pa cando Tati, que os paseos por Madrid non son os últimos. É máis, tento buscar unha ruta pola lobeira que teña cobertura en toda ela para facela na bici coa, coa cámara aquí e que vai vendo pues, un pouquinho a, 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 o deserto verde que temos aí de eucalitos, porque non sei se os sabedes, pero San Sadurniño, na provincia da Coruña, é o concello da provincia da Coruña con maior produción de eucalipto por ano de Galicia. Aí queda iso. Merda todo. Pero bueno, diso falaremos noutro momento. Decía aquí, eh, decía aquí Toniño que... que queixouseme un pouco que non lle publicitaba o podcast, xa yo publicitei, e, e entrou aquí o, Mo, o Moisés Pombo que, que tamén ten unha canle de Twitch e fai directos os domingos á noite fai directos tamén temáticos colle un tema e fala dese tema en moi petit comité moi, en moi cuidado o encuadre moi, moi íntimo vale? e outro día cando entrei eu estaban a falar de sexo ollo aí do Kama Sutra Xa oh, chamade <coughs> me cando xeaste <laughs> Entonces... Non, que é un, te é un tema que me interesa que me interesa moitísimo. Eu, eu, eu falo de sexo con todo o mundo. É unha cousa que me interesa moitísimo e teño moitísima curiosidade porque sempre o outro día falaba no Twitter, a xente conta mentiras, todo o mundo conta mentiras. As miñas amigas mintenme todas. Mintenme todas, Fran, porque non pode ser que todas as desgracias sexuales me pasen a min. Elas sempre le salga de película. ¿Qué? Pero a ver, pero vamos a ver, os comentarios os comentarios entre amigos. Espera, espera. quería falar eu no YouTube. Os comentarios entre amigos e amigas son como o perfil do Instagram. O final. Vale, o sea, eh refírome. Son como o perfil do Instagram, todo é ben, todo é felicidade, todo é alegría, todo é chachiguai sabes? Pero despois a vida real ten de todo, vos ten, o sea, cantos non vimos, cantos non vimos unha peli na que na que nunha estea manteñen sexo e dá che risa cando rematan, sabes, e quedan ali abrazadiños os dous dormindo. que disti, claro. Claro que sí. Claro que sí. A vida merma. Exactamente, ou a típica escena que sal, sale ela da cama, sabes? E vai ao baño mm. coa saba, coa saba toda enroscada, sabes, que disti. Si se sí si acaban de practicar sexo, que carallo de que carallo fai coa saba aí enroscada, ou el. E aparte que ou el que fai eh, saindo eu, cos boxer si postos que que da sacar, cama, non? Eu si teño que sacar a saba, leva un anaco que asume moi ben para que non me escape mal. No, pero que me interesa, é un tema que me interesa moito a nivel didáctico. Eu teño, si que teño unha amiga dúas, que as que falo así que son máis sinceras que a mí non me importa a súa intimidade pero eh, interesa <laughs> a nivel aprender. Mira, ti que hasta pensei en fazer un, un máster que hai de sexología e todo, porque me interesa moi tirmo me pero o domingo a noite é que eu levanto máis catro na mañan venme claro, mal, eh? no eso, eso tirar, mal. tens que facer un, un falso directo como, como fan os do Malicia un falso directo, un, un riguroso diferido que te grave antes Sabes, e que despois o poña como que está en directo e tal. No, Eva, Eva non ten, es que que Eva non ten quería... Twitch, non pode comentar e tal. Eh, de feito que, no, teño unha conta, Te, teño que poñer ma día con eso. De feito quería facer un vídeo e eh, teño claro as cousas que quero falar sobre sexo no YouTube, pero mira, entre que me ve miña nai. Que, a ver, que tampouco é que tal, pero da. as fillas preocúpame menos porque mira, eso tamén que xa van levando po camiño. Sabes, xa ta e, e si que quería, quería é un, eu... é un, no, digo totalmente en serio, é unha cousa que me apasiona Di aquí dos do rei que... Eu tamén, pero a ver si <coughs> Comenta aquí dos do rei que si non se chimpa así, si non se chimpa da cama coa, coa saba enroscada. Eu eu realmente, eu cando saio da cama, saio da cama, como estea. Tampouco é que durman pelotas, non? Pero eu saio da cama como estea, vou, vou ao baño e volvo. E como, como bon español, entendes? Non hai, non hai mexada que non leva un peidiño. Eu sempre, sempre, hai Sempre, eh? Sempre, sempre. Un pequeniño, sabes? Ademais, tiña que falar disso. Que... O, día, o día que falemos do humor, vou falar da, da gracia que me fai a palabra peido. E, eh, claro. e recomendo... Non, vos... o programa xa... sobre humor temos lo que Xa sí. que, estamos, xa que estamos de recomendacións, vou vos recomendar eh, un programa de, de oitioscopio, vale? Que se chama un podcast que se chama Areas Sonoras, Areias Sonoras, chámase. Buscade, buscade un capítulo que se titula A Peidos, que ten Peidos no título, vale? E se non vos rides no primeiro minuto xa, se non vos rides no primeiro minuto, non, non é ben. E se vos rides no primeiro minuto, tedes un humor moi, pare, moi parecido ao meu, porque que eu que sei. É moito, é moito. <laughs> o programa de humor temos lo que facer, sí, temos lo que facer. Eh, sí, temos que falar como aquí... galego no humor e todo eso, sí. Di aquí, eh, claro, di aquí, niño, o proceder de Moises Pombo é que ti lle envías un audio e el pon os audios en directo. Entón ti podes enviar un audio a Moises Pombo, telo en, en Twitter, vale? Moises Pombo, búscalo en Twitter e podes lle mandar un audio e el reproduce ese audio no directo. Ainda que ti non podes ver o directo, podes participar indirectamente sabes con ese audio no directo. Entón, el so pues, adoita publicar eh, uns días antes a palabra da que vai ir a conversa e logo pues, a xente manda lle audios. Eh, dinos Pablo, ui, eh, as nais teñen moito perigo. Eu tiven que bloquear a miña nai na canle que me entraba nos directos a dicir hola meu pabliño. <laughs> Vou irmo. A miña a miña mãe coñecere dela, a miña mãe coñecere dela porque en algunhas publicacións de de Alobeira Today saen gatos con corazóns e E, e xenial e un, un gatiño así con corazóns nos ollos e soltando corazóns polas orellas cousas desas, eso é moita é moito miña máis leva o Ulfe no apelido, o sea que cando vexades algún Ulfe comentando algo nas, nas minhas publicacións, esa seguramente é miña máis. se se chama María José ou Marisé, é miña nai. Eh, di aquí dos do Rei, dinos dos do Rei, eh que mexar sen botar peido é como unha festa sen gaiteiro. Esa vou na apuntar. Mexar. <laughs> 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 es... <laughs> <laughs> Ese vou É que, é que resulta, en serio, que me resulta, en serio, Eva, que me resulta moi cómica. A ti que palabra te, que resulta cómica? E vamos fiando xa, vamos fiando para ir acabando, para ir rematando isto que nos quedan como a dez minutos para a hora e media. Hostia, non sei. Así como palabra que me dé a rir, non. Mira, mira que eu son, sempre digo, son fanática da fonética. E digo así porque fanática da fonética xa é fonéticamente maravilloso. E si sí que hai palabras que fonéticamente me gustan ou, ou cando eso, combina as dúas palabras e queda unha fonética pero risa, pois, pues, eh, pois pues, non, ninguna. Si, sí, o da, o da fonética, eh, eh, si, sí, gustame. Eh, hai palabras que, como digo, eu enche unha boca. Eh, Ahora que falíamos que si, xoa niña, non sei que, a mí, por exemplo, enche moito a boca de decir carraxe. <coughs> algo da sí. carraxe. Sí, eu eh, usa... eh, como... no sé si se fue, desde que falé contigo, desde cuando fue, pero eu decidí comenzar a usar esa en vez de en vez de otras, en vez de enfadarme o algo eso, en vez de reflexiva en... eh, me enfada, me enfada, me enfada, eh, dame carraxe, porque, Dame carraxe, porque sí es que... eh, como que eh, tengo sí, una fonética que representa claro, perfectamente a rushing exacto, sí. exacto, exacto, mm. exacto eh... eh, hay muchas palabras que tienen esa fonética que digo eh, que sea digo parece que estou dicindo máis o que digo, porque teñen a fonética a min, eso sí que me gusta fai pouco falaba cun amigo a, a palabra encirrar a min gusta me mm. dicir encirrar sabes, porque parece que que ten tamén esa forza e eh, volvo a dicir, niña a mm. xou xereta. tal encirrar, entendes, encirrar é eh? unha, é unha brava a nosa que ten sí. esas palabras así potentes que, que, que din algo e aparte van con esa fonética maravillosa eh, risa non me dá ninguna o da fonética si sí, é unha cousa que me apasiona é o de encirrar ando co tema de recuperar como empecé a usar saia e eh, culler entetas, estas palabras recuperar esas palabras máis da miña casa pois, que se din eh, pois, non sei, teño por aí unha libretinha onde apunto algunha o outro día, un día hai que join aí Ai, ven pa aquí, Pirmelja e vou dicir pirmelja porque nós dicímolo con rotacismo, pero tamén dicimos pismelja, pismelga. E a mín de pequena tamén dicían a, no, a, no, a, nosa pirmelja. E este, esta palabra encontrei na no estraviz, pirmelgo, tal cual, é un, pues pois unha persoa flacucha, é así. Anda. Na miña casa, na miña casa, isto dixo sempre, sempre, pirmelja. Ou, mira, pai pareces unha pirmelja con ese vestido, non? Un vestido a mellor eu que son moi flaca, que queda aquela, aí como aquela foto, aquela foto que colgaras no Instagram así coa pose aquela, lembraste? Tú que te arreglaras co vestido negro este. Na que estou, que estou Irma co vestido que Estás... comprei sin provar e nunca puxen porque estou tan boa Irma que eu non podo salir así por aí, Fran. <laughs> Divina... a xente, eu por Carballo así e rinse de min. Votan a ti. Rinse de min, porque saben que, que, non, que non é o meu estilo. Mira pero... unha cousa. Quería che contar, pues ahí, eh? quería che contar sí. unha cousa que me pasou cunha, cunha señora de coido que era de Camelle, ou de Camariñas, ou de por aí. A ti para de por aí. Eh, non sei se o contei algunha vez, por aquí polo, polo Twitch, coido que en algún directo de Instagram se si o contei, en alguna conversa, o que as veu todas seguramente sonaralle, de que eu íbamos Lucía Maiseu, recén estreada a nosa neo... Neofalan... o noso neofalantismo, vale, recén estreado, e íamos por ali, por un mercado de Holanda que estaba fronteirizo con, con <coughs> íamos falando entre nós en galego, tal, non sei que, pois mira isto, pois isto outro, pois hai castañas, pois mira que ven, pois para arriba, pois para baixo, e eh... falou-nos unha, unha señora, dixo, Borso des galegos. E, e dixen eu, si, sí, está desfalando o galego. O, o no, está desfalando o galego. E dixen eu, estamos. E falou con, con ese deixe pechadísimo que dicías ti de carme, máis pechado que carme aínda e dixen eu, dixen eu, somos galegos e eu coido que sei de onde é vostede. E dixen eu, vostede é da Costa da Morte. E dixo, son, son de camelle, dixome. Dixen eu, ve, porque meu pai é de Cabana de Bergantiños e dixo, ai, dios mío, pero isto pero o mundo é un pano, non sei que, non sei canto tal. e ali isto falando, resulta que levaba dez anos, vivindo viñera fora o marido, traballar a, a Alemanha e ela levaba dez anos ali vivindo co marido e cos fillos e iban, iban pasar, isto foi pouco antes de Nadal e ia pasar, a, ia pasar o Nadal ali foi, o, bueno, non foi recén estrado foi no primeiro ano, o final do primeiro ano do noso neofalantismo E outra que quería contar, que coido que esta tamén a contei, é que íamos o noutrora e íamos polo Lidl, camiñando os dous tamén falando, pois pues, hai que coller pan, hai que coller xudías, hai que coller isto, outro tal, e e un holandés e pregúntame en inglés. Eh, pregúntame, perdoa, que que, que lingua estás falando, no? En inglés dime, "Excuse me, what what, what language are you speaking?" E digo, eu, "Es galician, is eh Um, a cross between the is um, a cross between the the portuguese and the and the spanish uh, like the, like the brazilian idiotipo oh what a cool language que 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 lengua, que tan guai no dio e digo hostia pois pues mira sabes o que a nós parecemos para as vacas e eh? para reñirlle os nenos no e e o adulteramos con todos esses diminutivos pois pues resulta que a un estranxeiro que non ten nin papa de de galego e, e falaba bastante xustiño o inglés, parecelle cool, parecelle guai, non? Entón, aí deixo isto, non? É que é moi, é que o galego é, é moi guai, é, é moi, moi sonoro, ten unha fonética moi potente, o galego mola moito, eh? moito. E unha última vou contar de un compañeiro daqui de, eh, o tipo é de, é de da zona de Cádiz, pero él vive en Puerto Llano, en Castilla en Castela a Mancha, vale. Y y este rapaz eh gustalle as gustanlle as series de intriga e puxeron en Netflix O sabor das margaridas, rodada en galego. E puxeron agora a segunda tempada. Pois comezaron a ver O sabor das margaridas en castelán, pero patinaballes a dobraxe. Non lles gustaba, mira, é que parece irreal, é que non sei que, e dixo a muller, Que es de Puerto Llano, que es castela, Castelá, Castelá, de Castela, de Castela a bella, para los que te sanos, y de Castela a Mancha, para los que tenemos menos. Ven, pues dicho, ponla en gallego, a ver, a ver qué tal. Pues vieron en gallego subtitulada en castelán perfectamente, y ahora están viendo a segunda en gallego subtitulada en castelán perfectamente. Y dicho que co tiempo. o terceiro capítulo xa prácticamente non tiña que mirar os subtítulos para que vexades ata que punto eh, se pode entender un tipo de Cádiz que, que si, sí, vale, estivo destinado a Ferrol pero estivo nun estamento de, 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 da Armada Española que non se falaba galego entón aí queda iso Ah, dinos aquí, ves, dinos aquí dos do rei eh, En Rotterdam tamén pei un galego nun mercado, están especializados. Sí, sí, sí. Eh, identificoume pola, pola camisola do Celta. Claro, ti ibas, te ibas caracterizado, aínda por riba. E dime, e dime unha cousa moi importante, que el participa nos faladoiros virtuais, que hoxe tiveron unha muller americana que fala galego moi ben, outra brasileira, unha muller de Cerdeda, eh, emigrada a Bos Aires, hai 50 anos, <coughs> É un espectáculo escoitalas falando cos seus acentos brasileiro, americano e arxentino. Pois eh, a verdade é que me encantaría pasar por un deses faladoiros, porque como vedes, como non me gusta nada falar, sabes, pois o mellor o mellor non teño Bueno, eh, de que imos falar o seguinte día, e viña? Imolo deixar así no ar ou, ou imos botarlle así unha... Bueno, eh, a mí eu deixaría, xa sabes que máis ou menos o que queremos facer, porque tamén imos vendo, e despois pásanos como que estrenan este esta cousa do bizarro, este Rutas Bizarras, xa que me parece mal hasta o título, hasta o título me parece mal, e, é verdad, é o millor, sabes, ven nos dar, porque queremos falar do galego na educación, que eu, eu xa digo, eu xa podo falar pola, pola experiencia como, bueno, como funcionan os nenos é unha cousa máis que ahora está aí, eu vino nas ampas que están moito, están salindo bueno, de estadísticas e cousas queremos falar do humor e ver, ver un pouco que nos ven mellor dado para ir falando de Eso. Eu, eu vou subir o vídeo a Canle do sexo agora xa me viñen arriba Dino, a falar oh, con va, que ben, digo, dinos Pablo aquí que galego é educación que se apunta ele é profe de galego entón pode se, pode -se sumar aquí sí, o tema que ele que, que falaba porque os profes de galego, o problema non son os profes de galego o problema é, é na etapa infantil e primaria uh -huh. é o mestre e a mestra que por moito que agora fa unha encuesta que falabamos no outro directo lingua vehicular o galego sí. o, o tipo que fala castelán en algún momento por poner no caigo o que diste porque, porque hai cousas que funcionan na, na tua lingua nai vai sí. A falar en castelán e na hora do recreo vai falar en castelán porque o, o que vai facer na clase está forzado sí, e que, non é e que, que final, é que o final é iso está todo refírome o, o, bomba falar, o bombardeo o bombardeo na cabeza sí. o final é tal en castelán sí que aínda que queiras, non sale o galego. E ten que ser moi claro, ten que digo, ser moi forte que o bombardeo que, que haxa de, de galego. Esto. Claro, ten que ser moi forte o bombardeo sí. que haxa de galego, para que ese bombardeo constante en castelán, tes que controlar moito os todo todas as alimentacións que lle cheguen a, a as crianzas ou a teus fillos, a súas fillas, para, para para chegar ao punto de que de que de que elixan eles a lingua. Por exemplo, a min sempre me chocou que meu cuñado é galego falante de sempre, dende pequeniño, de sempre. Sen embargo, súas irmás non falan castelán as dúas. Bueno, unha non xa, agora fala galego, pero refírome, foron castelán falantes dende sempre. Pues, eh, hai moitas hai moitas curiosidades, e a mí sí que me gustaría moito falar deso. iso. Eh. Quería dicir que me veo ora a cabeza unha cousa. Os que reñedes en galego. Se cando te aceleras porque te enfadaches falas galego, ti galego falante, joder non? Porque xa é xusto un momento no que tens que, te, te que falar lo que che ven mellor, non? Porque non estás pensando o que dis. O que os que rañen e se falan en galego, son galego falantes. E que que facedes despois cando desa modo e con el castellano así, todo, todo que sale fatal. E eh, volvo a dicir o outro, esma, esmagáis las patatas e e un burato e berráis, y berráis, cuando habláis que se, que se puso allí a berrar, por favor. Porque reñedes en galego, sodes galego falantes, porque é cando necesitas falar o primeiro que che van. E é es así. Era un apunte, así, <laughs> Una, final. O último, o último que entón, así. Isto, pa, pa que non vos vaiades, pa que non vos vaiades fríos, eh? Isto, bueno, así. é que hai que decir, hai que decir, yo, coa mellor, bueno, eles pensan eh, que non me son e hai que avisarlos. Molaría moito, molaría moito que isto chegara a moita xente desa castelan falante que reñe en galego, que lle reñe as crianzas, que, que di que o galego é para falar as vacas e que nos escoitaran e poideran entendernos e, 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 e poideran mesmo dar os seus comentarios Pode que todos da Coruña de Bijoa, de Ferrol, e por aí perfectamente e mesmo, E digo, e, e, mesmo que nos poideran pois, facer chegar pois, seu, as súas opinións os seus puntos de vista na, nas, nas redes onde isto vai estar vai estar no Twitch, non sei se no Twitch creo, coido que non se pode no, no Twitch comentar despois dunha vez publicado o, o vídeo, pero como isto vai ir agora, agora automáticamente para o Youtube e vai quedar aí no Youtube con esa miniatura tan chachi que temos de, de a Eva co brazo así bueno, por favor. pois, pois favor. imos imos lle, imos lo deixar por aí e, quen que vexa, pois genial se si credes que a alguén lle pode interesar estes vídeos pois fala de xente, difundidio e facedio chegar que, oi, non custa non, a verdade é que compartir cousas non custa moito e axuda moito os que, os que facemos estas cousas porque a min, a min, por exemplo, dame moitos ánimos saber pois que pois hoxe, por exemplo, estou on fire total, estou a tope, vale? A tope de energy porque Luis Iglesias me dixo que, que moi guai, que tuvera moi bo feedback de, de, de filólogos e todo isto, pois eh, da nosa conversa e tal. E podo dicir... A conversa do, do Luis escoitadea ou, ou miradea ou escoitadea porque é, é, é super guai é, é, com, bueno, é que para por favor mira, o Fran fala do Luís con a voz moi bonita, pero o Fran tamén dá justo a nos e, podcast de verdade, poido, poido, digo, poido dicir, é, é, moi boa e ten todo, sí, sí, sí digo, sí. poido dicir que, que sen menosprezar a ninguna das conversas, que tamén tiven conversa con Eva, tamén tiven conversa, case estamos rondando se non as pasamos, non, estamos a unha conversa, a unha soa conversa, de facer o medio centenar de conversas, as 50 xa, entón, eh, digo, podo dicir que quitando as primeiras que foron conversas moi guais, por tanto, as, as tres que mantiven con Toniño, como a que mantiven con Eva, como como a que mantiven con... Venme agora a cabeza con Pepe Capelán, gustoume moito falar con Pepe Capelán, con Lucía Veiga, gustoume moito, con María Vázquez, gustoume moito, sentime como se si fora case un colega dela. E a ver, o Tal... non nos faja a pelota que nos dan os igual. Para min pode ser a de Luís na que na que coido que é na que toquei o ceo na conversa. É que é moi boa porque ademais Luís ten un talante así falando porque non ten estas subidas e baixadas miñas, pero sí que ten eh, de verdade, ten un talante ao falar, é, é firme, pero No sé. Ten, sí, como decía eh... él, tengo mucha prosodia, ¿no? Tengo una prosodia brutal. En tu amor. Y es muy buen falador. Y a mí me gustó un mucho hablar con él y me gustó un mucho conocer a esa persona que creía que conocía y resultó ser una persona maravillosa. A mí, bueno, he gustado ya os digo, eh, in love con esta casa. Eh... Eh, nada máis, iso, recordarvos, eh, lembrarvos, como a sempre, que pasedes polo Twitch en galego, pasedes polo Discord, pasedes por podgalego.agora.gal eh, punto O 11, o 11 de abril, é dicir, oxe estamos a 7, 8, 9, 10, o domingo 11, eh, estrease a web de agora.gal E vai haber sorpresa aí, estad atentos porque, e atentas, porque vai haber sorpresiña aí na, na, na de, de, da web de agora.gal e de por ali xa, dadelle a seguir ou poñede un aviso ou que queirades eh, vou lendo os últimos mensaxes e deme poñendo canles que esteñan transmitindo agora para, para facerlles unha raid e ímonos despedindo xa eu penso que poderíamos xa irnos despedindo sí. no, no si sí, a... me levanto ás 4 da mañan sí, é, é oriña de, é oriña de ir pa a camiña xa Eh, Claro, pon aquí, verémola, non a miramos. <laughs> a ver, dos do rei que pon eu en galego e inglés e eh, di o tipo, pois pues mal, <laughs> tendría que ser en castellano e en inglés que lo hablan máis gente. Eh, a ver, que falaban aquí? Porque saliron moitos aquí, vamos a ver. Falaba Pablo, dicía Pablo, a lingua materna vese nos cabreos e no sexo se cadra é eh, por seren mulleres, as mulleres teñen máis presión por falar ben, o sea, eh, dicío pola, pola miña muller e pola, pola irmá. Pode ser, pode anota ser. Na tua, anota na túa anota na libreta, que eu, eu eh, son fun monitora deportiva, son instructora tamén a hora de pilates, eh, devo de ser, da, bueno, seguro que fun a primeira na volta, que daba o, todo o fitness e todo isto en galego. Apunta aí para que te fale deso noutro destes. Vale, fitness. Deporte, deporte en galego, deporte en galego. Eso, veña. O deporte da pé o diario, eh? Si, sí, apunta. Deporte. Bueno, sigo lendo. Eh, Eva Patiño sí. falta che ver un pleno do Concello de Ourense. Non sí, me sí. non entendades no, no a Eva máis, eh? Unha vez que ten que ir dormir que mañá madruga. Unha vez no Erasmus preguntoume un colega eh, extremeño e tú en que idioma hablas cando follas con tú novia alemana. <laughs> Na linxa de enamorar. Na linxa de enamorar. Dixo é, e, pero, cada un amora por onde queres. Pois díxolle dos dos do rei, dixo, e, en galego e en inglés e dio tipo, pois mal, tería que ser en castelán e en inglés que o fala máis xente, pero joder, se xa tes unha parella e te entenden en galego e en inglés, para que necesitas falar castelán? Pa nada. Unha pasada. Aí onde poder do xutoño. É a lingua de poder. Si, <coughs> poder... sí, fala fala racional. fala dos do rei da publicación que fixen hoxe en, en Instagram da cuña que nos agasallou a Pod Galego e eh, o Luis Iglesias que é un pedazo de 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 tipo e fixe unha cuña moi chula promocionando o Pod Galego. Eh, iso. veredes as esas. esas Vale, Toniño Míguez ponme aquí que lle faga unha raiz a Fieiro e vamos lle facer unha raiz a Miguel Fieiro. Vale, parecevos. Entón, Vai. entón, vamos poñer aquí raiz, non é con esta barra, vou non poñer coa outra, e vos a raiz, tíos e tías. Eh, e eh... eh, nada, como digo sempre, vémonos noutra... un momento que teclee coa miña, coa miña, a ver se si vai, eh? porque non sei se o puxen ben vale Idemos unindo a raíz aí os que quedades por aquí, os novos espectadores que estades por aquí. Moitas grazas por ter participado nisto. Dentro de 15 días teremos outra conversa con Eva. Falaremos de algún tema que se nos ocorra durante estes 15 días. E, mentre tanto, teredes moitas conversas, moito contido nas, nas demais redes da Lobeira Today. Moitas gracísimas e ímonos de raíz ao Miguel. Veña, dicidelle o xouxiña con dúas xes, a palabra que dicía que inventara o aquele, o xouxiña. Veña, apertas. Imos esperar timaseu por aquí que chegue a raíz ali. Porque v show tema este, aviso te ahora. Bien, va a o show siña, o Pablo, muy bien. <laughs> va a o show siña, era, ahí está. Va a ver show si, Ahí va. Bueno, pues con esto finalizamos.